O illote do Areoso é unha paraxe natural de gran valor que cada vez sofre máis presións. O desembarco masivo de turistas xunto co seu normal desgaste morfolóxico están poñendo o límite ao espazo. Dentro do Concello hai tempo que o veñen advertindo. O goberno local xunto coa confraría e a Xunta están a traballar nun plan de usos que se está encargando de redactar a Consellería de Medio Ambiente. O alcalde insular avanza que a priori se descarta que o acceso ao illote quede prohibido. Iso sí, o que demandan dentro do Concello é unha restricción drástica do número de visitantes. A nosa idea é restringir a presión, é dicir, non queremos que non sexa visitable, senón que sí que sexa visitable, pero dunha forma ordenada. É dicir, teremos que intentar limitar o número de persoas que entren no illote por día. O rexedor insular Polo de Agora evita fixar o máximo de visitantes ao Areoso. Recoñece que a cifra deberá ser moito menor ás actuais para evitar danos. Con todo, apunta que esas cuestións técnicas deberán ser consensuadas nos vindeiros encontros coa Xunta, co obxectivo de que o plan estea en marcha no vindeiro verán. O importante, di o alcalde, é que a partir da súa entrada en vigor, o goberno galego lle dé a forma xurídica para garantir a conservación do Areoso. Intentaremos que durante o inverno redactar este plan e que a Consellería lle dé a forma xurídica que estime conveniente, sea por decreto, sea un decreto específico de protección para esa zona. Unha protección cada vez máis necesaria en parte polo mal uso que os visitantes lle dan ao espazo. Sei que a moitos usuarios non respectan nin as dunas, o que implica a súa mingua, nin tan sequera os dolmens que atesoura o illote, empregados nalgúnas ocasións incluso como zonas para xantar. A xente nosa e a xente da comarca tamén sabe a problemática que hai. Sí que ao mellor é un pouco difícil trasladarlo a xente de outras zonas de España, non? Pero bueno, creo que cando un quere, cando un é consecuente, cando un pon pé nun medio como Areoso, sabe que é unha zona a protexer. Non ten unha morfoloxía que permita que sea unha zona de esparcimento sin control. Por esa razón, no novo plan de usos tentarase darlle a máxima difusión aos valores naturais e paisaxísticos do illote, e todo para que a acción do humano non acabe por destruir un espazo que nin a forza do mar conseguiu mergullar.